Hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo le vamos este tiempo de pausa, de clausura, de encerrona? Yo pienso que teníamos que tener como tres actitudes. A primeira é de cuidarnos e cuidar, é decir, ser solidarios, quedando na casa, tratar de non perxudicar os demais, facer causa común, a ver si entre todos, unidos, vencemos esta pandemia. A segunda actitud é de agradecemento. Cantas persoas, pensemos, por exemplo, no personal sanitario, aqueles que cuidan os maiores, tanto nas residencias como nas casas, pensemos nos transportistas, naqueles que fan o posible para que teñamos o mínimo. Bueno, pois ser agradecidos, valorar ese traballo, saber que hai xente que coida de nós, que está entregada non só por obligación ou responsabilidade, tamén por vocación a esta tarea. Por tanto, ser agradecidos e valorar ese traballo. E terceiro, que ben nos ven a cada un de nós, me parece a min. Eu sei que a veces é difícil porque hai que estar pechados, porque ao mellor nun piso teñen que convivir pois unha familia con nenos, claro, é difícil, pero supoño que personalmente poderíamos aproveitar este tempo para pensar moito na vida, no sentido da vida, no sentido desta sociedade moitas veces trepidante, demasiado activa, estridente, que parece que non nos leva a ninguna parte, Creo que nos ven ben pois pensar, reflexionar, aquel que seña creente, evidentemente rezar, aínda que non poidamos participar na Eucaristía como quixéramos, pois hai outro pan da mesa que é a palabra, bueno, a palabra de Deus, meditala, etcétera. Como dicía o Papa Francisco recientemente, el ten fe na humanidade, así dixo, e remataba dicindo que sairemos desta. Deus o queira, e así o pedimos, e así tamén poñeremos os medios. Graciñas.